¿Cuánto dura un euro nas túas mans? Mientras tanto, 1.200 millones de personas sobreviven con menos de un euro al día. Objetivo 1. Erradicar a pobreza extrema e a fame. Combater a pobreza extrema e a fame é o primeiro dos objetivos do milenio. A fame no mundo afecta a un terzo da poboación. Supón unha vergoña para a humanidade que a comezos do século XXI este siga sendo o problema máis grande ao que se enfrontar. En realidade é que, existindo tecnoloxía e capacidade para producir alimentos de abondo para toda a humanidade, non pode xustificarse que a fame e a desnutrición afecten aínda a unha parte tan importante da poboación mundial. Evidentemente, e coa envergadura que ten o problema da fame e da pobreza extrema, se non se logra avanzar neste terreo, moitas outras propostas quedarían baleiras de contido. A que se debe a fame e a pobreza extrema? A fame débese en gran medida aos baixos ingresos e ao desigual acceso aos recursos, como a terra, a auga, os créditos, os mercados, a tecnoloxía. Tradicionalmente, e até os anos 80, as grandes fames relacionábanse só coa escaseza de alimentos. Pero comprobouse que a clave está na distribución dos mesmos. A pobreza ven determinada pola ausencia de ingresos mínimos. A cuarta parte da poboación mundial sobrevive con menos de un dólar ao día. Pero tamén por factores como o analfabetismo, non ter acceso á auga ou a desatención sanitaria. En que situación estamos? Avances. A fame é evitable. A capacidade que temos de producir alimentos daría para alimentar ao dobre da actual poboación mundial. Dende 1970, a producción alimentaria nos países en desenvolvemento triplicouse, superando o aumento demográfico. En 1990, o 71% da poboación mundial tiña acceso á auga potable. 10 anos despois, chegárase ao 78%. Tense visibilizado que a pobreza repercute maioritariamente nas mulleres, que asumen a responsabilidade das familias. Estánse desenvolvendo moitos programas específicos dirixidos ás mulleres, con fórmulas como microcréditos, fomento das cooperativas ou formación. Alarmas. Das 6.000 millóns de persoas que vivimos na Terra, 4.500 millóns viven á beira da subsistencia. Unha de cada tres persoas pasa fame diariamente no mundo, e dúas de cada tres viven en extrema pobreza. Na África subsahariana, un 35% das persoas sofren desnutrición. Na zona de Asia e Pacífico, case chega ao 20%. En América Latina e Caribe, supón un 10%. Nas zonas rurais, vive o 75% das persoas que pasan fame. Non é que non haxa comida, senón que as persoas pobres non poden pagala, acceder a ela. A clave está na distribución de alimentos a escala nacional e a escala mundial. A pobreza non é algo só dos países en desenvolvemento. Nos países considerados máis ricos e con máis recursos, subsisten bolsas de pobreza importantes e enormes desigualdades. Hai países como Estados Unidos, cuyas capas sociais máis pobres non poden custearse gastos sanitarios esenciais. Que se está facendo? Algunhas iniciativas. Pobreza cero. En febreiro de 2005 lanzas a campaña Pobreza Cero. A campaña Pobreza Cero quere mobilizar a cidadanía española para que presione aos gobernantes en todos os ámbitos, local, autonómico, nacional, para que se comprometan de forma urxente na loita contra a pobreza. Iniciativas de comercio xusto. As asociacións de comercio xusto compran produtos de alimentación e artesanía directamente aos cultivadores e artesáns, a un prezo maior que os que ofrecen as grandes empresas, e venden aos compradores do norte a través das tendas de comercio xusto ou de solidariedade. Por outra banda, o comercio xusto tamén garante que os produtos se elaboraron respetando a normativa laboral básica, como o salario mínimo ou a non utilización da man de obra infantil. Que podes facer ti? Infórmate de xe no teu barrio.
Na túa vila ou comarca hai colectivos ou asociacións que traballan para axudar aos máis pobres. Tanto na túa propia zona, a pobreza tamén está entre nós, como temos visto, como desde a túa zona cara ao mundo. Colabora e implícate na medida que poidas. Podes realizar unha campaña contra a fame e a pobreza no colexio ou instituto, falando cos profesores, delegados. Pódese propor escribir contos, facer dibuxos, exposicións, teatro, por cartéis na porta do centro. Participa como voluntaria ou voluntario en accións contra a fame que organizan as ONGs e organizacións máis implicadas. Consume menos. Observa o caso da explotación de cotán en África e o que supón en vidas humanas. Propoñémosvos unha cousa. Aínda que podamos pagalo, mellor pensámolo dúas veces antes de cambiar de móvil. A Terra ofrécenos dabondo para satisfacer as necesidades de todos, pero non a avaricia de todos.